Ola a todos e a todas, somos os alumnos de Fotostil do Colexio Eduardo Pondal e hoxe seguimos falarvos sobre o lume. O lume foi un gran descubrimento para a humanidade. Os nosos antepasados aprenderon a crealo ao golpear pedras ou frotar paus e usábano para quentarse, comer e protexerse. O que fai que o lume exista é o triángulo do lume. Para que haxa lume fan falta 3 elementos: calor, oxígeno e combustible. Se falta un deles, o lume apágase. Para demostrarlo, imos facer varios experimentos nos que cambiaremos as cantidades, que nos modificará a reacción. Con estes experimentos entendemos mellor o lume e como apagalo en caso de perigo. Esperemos que os guste e que agora saibades máis sobre o descubrimento da humanidade. Moitas grazas por escoitarnos.